Fernando Lorenzo, que tal foi o día? Bueno, si foi algo máis complicado que onte, porque bueno, tivemos problemas co aforador de gasolina que nos tiraba para dentro. E bueno, despois do resto, sin problemas, un rally bonito. Non sabíamos como iba a ser, ao ser así todos os días non corremos ningún, e bueno, adaptámonos tamén. A puntuación xa é matemáticamente campeón. Que opinas do primeiro ano desta Copa de promoción? Bueno, penso que é unha boa opción para a xente así con coches pequenos, discretos. Nada, moi ben, bastante ben organizado. Miriam Sampaio, copilota. De momento non eres matemáticamente campeona, habrá que ir a Santiago. Sí, hai que ir, hai que ir. Para ti, que tal este primeiro ano completo? Ben, a ver, non contábamos tampouco que fóramos a ganar, pero ben. Ollo, con algúns sustos e con contratempos, pero ben, en general moi ben. Pois felicidades por este título. Gracias. Gracias. Vamos,